Bueno, pues buenos días, Buenos días. invitado Pablo. ¿Qué tal? ¿Qué tal estás? Bien, bien, todo perfecto. Todo Bueno, sin. pues vamos a empezar con la entrevista, ¿no? Vamos allá. La primera pregunta que te quiero hacer es, ¿qué se te dio? ¿Por qué empezaste a jugar al fútbol? ¿Cuál fue el motivo, la razón? Como creo que a gran maioría de personas que fan deporte, enganchas no pueblo, enganchas cos amigos, unha pelota, un parque, unha plaza e a funcionar polas tardes e nos recreos do colegio e en todo era amigos, Pablo, pelota, era todo sinónimo no pueblo. Y bueno, quien no lo sepa, Pablo es jugador actual de Unión Deportiva Barbadás, equipo que está en Tercera Federación. Y más que nada, si te parece bien, empezamos hablando sobre la actualidad, después pasaremos hablando sobre Unión Deportiva Orense, el club pues prácticamente más importante en tu carrera, también, lógicamente, Club Deportivo Barco y sobre todo pues hacer algunas pinceladas de lo que fue esa última temporada del Club Deportivo Orense donde tú fuiste artífice pues, de la desaparición y también de esa Copa Federación ganada. Sin más dilación, te empiezo preguntando. Sin Y problema. más que nada quiero contextualizar que Unión Deportiva Barbadás, el club que está en tercera, pues está ahí rozando con los puestos de descenso. Actualmente, tras la victoria de este fin de frente a Arousa, o Arosa, tanto da, está fuera de esos puestos de descenso. Y claro, hay siete equipos como es Barbadás, lógicamente, Arteixo, Villalonga, Viveiro, Somozas, Boiro, Valladares y alguno más que también estará ahí fijándose lo que hacen los de abajo, que están ahí en esos puestos no tan privilegiados como otros en la tabla. La pregunta es, ¿cómo vive el equipo esa situación? Si os parece, no me sale la palabra, cómo decirte, ¿os parece bien que estén tantos equipos ahí enchufados para la permanencia? ¿Y cómo lo vivís? ¿Creéis que se puede dar esa situación de salvarse o...? Sí, a ver, eu creo que a idea é solo pasa por salvar a categoría. Creo que estamos preparados en ocasións de falar con outra xente e así creo que hai equipo, plantilla, todos os integrantes que formamos parte do primeiro equipo, do corpo técnico e demais, como para sacar a situación adiante. Ganar este fin de semana contra o Arousa, contra un equipo que trata de estar aí metido en playoff, de pelear polo ascenso, pues evidentemente reforza e dache esa energía positiva e esa mentalidade de decir, joder, é que sí que somos capaces e podemos conseguilo. E despois eso, cantos máis equipos estén, bueno, nós temos que ganar os nosos contra os que sean e despois o resto que faga, que intente facer o seu, que se non o fan a nos vai nos beneficiar, pero bueno, nós temos que intentar mirar para nós e intentar sacar os máximos posibles para non estar nesa zona vermella e intentando subir un pouquiño por si hai posibles arrastres. Bueno, y hablando de esos equipos que están ahí, que como bien dije son siete, entre ellos vosotros, os quedan nueve partidos en los cuales va a ser nueve finales, y en esos nueve partidos prácticamente, iba a decir la mitad, pero ahora no, con Arousa que ya habéis jugado, que están en puestos, pues, digamos, privilegiados en la clasificación, más de la mitad son de esos equipos que están ahí metidos en esa zona de barro. ¿Cómo lo afrontáis? ¿Creéis que va a estar todo igualado o cómo lo veis? A ver, van a ser partidos super igualados, todos os partidos son super igualados, a terceira ref é unha liga que en calquer campo e en calquer momento se non estás ao teu 120% vas a sufrir, vas a ter problemas para ganar, da igual o equipo, da igual a zona da clasificación, penso que cada día, cada ano se iguala todo máis. E a partir de aí, por sí, o que dices, ahora falta Ben Sarriana esta semana, que tamén está pelexando por meterse aí no playoff, un plantillón increíble. Pero bueno, o que che decía, fomos a Arosa, a Lomba, nadie daba un duro entre comillas por nós, sacámolo, e polos Carrís pois, temos que intentar que sea o Fortín que históricamente para Barbadás, intentar que se escapen os menos puntos posibles aí e a partir de aí pois eso, enfrentámonos contra rivales que están nunha situación similar, temos que viaxar a campos complicados, pero bueno, é o que che digo, penso que estamos capacitados para pelear. Bueno, en esta categoría hay que destacar que también está tu ex club, Unión Deportiva Orense, que actualmente pues, está primero en la categoría. Te quiero preguntar por ello, ya que, pues, lógicamente, el derbi. ourensano de toda la vida fue Unión Deportiva Ourense, Ourense Club de Fútbol. En este caso, en esta tercera federación, está siendo Unión Deportiva Barbadás, Unión Deportiva Ourense. ¿Cómo es la sensación de enfrentarte, lógicamente, a tus excompañeros, a los cuales, pues, los tuviste de compañeros el año pasado? ¿Y cómo es esa sensación de vivir un derbi tanto en Os Carrís como en el Couto, en este caso con camiseta contraria? A ver, de primeiras é unha sensación bastante rara, porque foron moitos anos na Unión Deportiva Ourense e verte do lado contrario, pois é raro, é raro. Sobre todo, bueno, xa nos enfrentamos aí en pretemporada e demais, e como que ese partido serviu tamén un pouco de transición aí en agosto. Despois o partido primeiro foi nos Carrís, que xogas ti de local, veste contra os teus compañeiros, contra o equipo no que estuveches as últimas 7, 8 temporadas, pero bueno, sí que quizáis máis melancólico é o do Couto, sabes, de chegar ao Couto, de estar moitos anos xogando aí, con toda esa afección do teu lado, bueno, que estuvo o sea, animando e demais, sabes, chapó, eu non teño nada malo que decir de todo o contrario, sempre me axudaron, sempre me apoyaron, sempre escoitei palabras de ánimo. Pero bueno, chegas ao campo no que estuveches 7 anos, que era a túa casa, entre comillas, e de repente pois vaste á habitación dos invitados. Pero bueno, eso, vivo todo moi positivo e moi agradecido de todo o que vivín e disfruteino moito, a verdad, o partido ese. Foi moi chulo. Independentemente do resultado, que queres ganar, que queres estar, pero bueno, a nivel personal e a nivel emocional, pois as sensacións foron moi boas, falando con xente que aquí ao mellor este ano pois ves moito menos porque non vas por ali todo o que querrías ir e demais, pero bueno, é como volver á casa e super contento e agradecido eso, de todo vivido ali. Bueno, y hablando de ello, supongo que este año sí que se dará. ¿Tú qué piensas? ¿Asciende Unión Deportiva Ourense o no? Todo apunta a que sí, sabes? Esperemos que sí, levan unha dinámica super boa, están facendo as cousas moi ben, non encaixan, que é bastante ou moi importante nestas categorías, manter a portería a cero dache moito camiño andado e despois ten calidad de sobra en todas as liñas e en todo para non salirse de onde está. Esperemos que se manteña aí no verde máis intenso, que significaría ascenso. Y bueno, estando tú en Unión Deportiva Orense, estes resultados que se están dando ahora no son coincidencia ninguna. La Unión Deportiva Orense ya lleva años intentando ascender y estando tú vistiendo la camiseta roja, pues te quiero preguntar, en esas finales de ascenso, en esos playoffs, ¿cuál fue la más dolorosa? Es verdad que la última que llegaste a disputar fue en Barreiro, frente a Gran Peña, una final en la cual, pues, en mi opinión, es un error grandísimo el árbitro de pitar esa mano en los últimos instantes. ¿Cómo lo vives tú en el campo sobre esa final? Y después, pues lo que te pregunté al principio, ¿cuál fue la experiencia más dolorosa en ese sentido de tenerlo ahí tan cerca, tenerlo ahí ya saboreando las mieles del éxito y al final, pues todo se cae? Non sei, penso que o máis duro foi o ano pasado, que hai dous. Por exemplo, hai 2 anos xogas a primeira fase con Arousa, pero bueno, ves de ser un equipo recién ascendido, fas unha campaña espectacular, meteste en playoff, Arousa equipazo, evidentemente pensábamos que podíamos pasar a eliminatoria, de feito o partido de ida no Couto quedamos 0-0 e creo que podíamos haber Sí, totalmente, levado unha ventaxa para ali non exagerada, pero bueno, irte con un 0, un 2-1, un 2-0, creo que fixemos méritos para salir do Couto con ventaxa para ir a Arosa. E despois chegas a Arosa, xogas partido de volta ali, moita xente, creo que non fixemos mal partido, si que, bueno, houbo accións que ao final nun playoff marcan a diferencia e non tuvemos ese pequeno acerto, esa pequena sorte que neses momentos tamén fai falta e evidentemente foi duro, foi jodido porque bueno, eso, ves dun ano fastidiado en preferente, dun descenso que fora un ano post-Covid que descendía todo Cristo e tal, ascendes, metes a suerte de facer un ano espectacular e meterte en playoff e velo cerquiña, pero bueno, o ano pasado sí que. Eso, pues, parecía que pasabas o coco máis grande que era Arosa, volver xogar na volta na Lomba e demais. Sabíamos que Gran Peña, todo o mundo decía, bueno, como se disolve ese convenio co Celta, non sei que, tal, van ir tal sin pena ni gloria, pero ni mucho evidentemente menos. Ni moito menos. Tres chavales que queren xogar, queren ser profesionales, independientemente do convenio que podan ter institucionalmente con X ou con Y, os chavales o que queren é ser futbolistas. E cunha calidad tremenda. E foi doloroso porque creo que puxémonos 3-1 aquí en casa, levabas unha ventaxa relativamente boa, ao final acaban empatando 3-3, ali fas o peor, poste 0-1, despois dase como se dá o partido, os minutos finales foron como foron, con ocasións, con tal, e bueno, quedaste pois chafado. Despois ainda te chegaba a xogar a fase nacional, que aí sí que xa pode ser un pouco máis lotería do equipo que che toque. De feito, Gran Peña tócache Salamanca, metes 15.000 personas ali e un contexto tal, e é moi complicado ascender. Ao final son tres eliminatorias, é moi complicado, pero bueno, xa che digo, son momentos duros, pero bueno, son unha persona que suele reflexionar en frío e quedarte co positivo, e son momentos pois que joder, a nivel deportivo, nos niveles nos que estamos, pois é un privilegio poderlos xogar e poderlos disfrutar, inda que te salga cruz en algún momento. Bueno, e esa última temporada hai un fichaje que prácticamente no es jugador, pero rompe el mercado en lo que es en la provincia, que es el fichaje en los banquillos de Borja Fernández. Más que nada, preguntarte cómo es él en persona, cómo es pues, en sí, y también qué idea te lleva al equipo nada más llegar. ¿Cuál es la idea que implanta al equipo que prácticamente está en buenos puestos, aunque se despide a Jorge de Dios? Sí, a ver, penso que a nivel vestuario que Jorge non seguira foi un charro de auga fría moi, moi gordo, porque, bueno, Jorge diu todo polo Ourense, sigue dando, que está nos juveniles entrenando, e creo que nese sentido o deporte foi bastante injusto con él, con Toni, con Jandro, porque, bueno, eso, o equipo penso que era unha plantilla moi, moi potente, condicionanos estar en Oira tantos meses pensando que non íbamos a estar ali, eu penso que nos condiciona a nivel mental e demais. E Borja chegou, é un tío, pois como a min, o sea, non. Sí, dices, que bueno, non é, buah, xogou fútbol profesional, que va, é un tío super campechano, un tío super cercano, que evidentemente tiña a súa idea, tampouco quería cambiar demasiado, porque eu penso que tampouco era necesario, e el nese sentido, joder, a experiencia de xogar onde xogou tamén xa dá, e xa che digo, un tío super campechano, super cercano, que sí que trataba de ese, ao mellor, ese puntiño mental que ao mellor está a certa xente ao mellor un pouquiño bloqueada porque eso, pois porque non che salían as cousas ou así, pois bueno, de tocar aí ese chip máis que no futbolístico ou no táctico, sabes? Sí, evidentemente cada maestrillo ten o seu librillo, implantar a súa idea, pero bueno, tampouco eso, xa che digo, un tío moi Sí, muy, ben, muy normal, moi ¿no? normaliño, moi Fuera de lo que puede pensar algunas personas, ¿no? O sea, bueno, la siguiente pregunta. En Unión Deportiva Orense, prácticamente, pues, digamos que pues, es lo que dijimos, es el club donde más se te hace conocer, pero no por nivel futbolístico, que también, sino porque tú eres el capitán de lo que quiere representar Unión Deportiva Orense. ¿Quién decide que te seas tu capitán? Vai por antigüedad, por decirlo así. Eu cheguei e estaba Rubén Durán, creo que era o que máis tempo levaba no vestuario. E bueno, o brazalete, pois, vai No ata ahora iba. No, non chega o entrenador e dice: "Eres tú capitán", que podría No, ser. podría ser perfectamente, pero no. Perfectamente Ah, e tal, bueno. ou elegir, pero bueno, no tempo que estuven era nese sentido. Pois o que máis tempo leva no vestuario ou así e tal, solía ser o primeiro capitán. Despois, cando Durán non renova, é Hugo García, e despois cando marchou Hugo, pois quedábamos Viti, eu, tal, e fomos así os capitanes, foi evolucionando así. Bueno, También hay que decir que Tercera Federación hay gente que pues lo pinta como que es una liga que no tiene mucha importancia, hay gente que lógicamente no es primera división ni segunda división, no es dentro del fútbol profesional, pero es una liga donde pasan jugadores que tienen mucha importancia. Vosotros enfrentasteis a varios equipos, sobre todo yo quiero destacar algunos partidos contra el Deportivo Fabril, donde jugaste con futbolistas que ahora mismo están destacando en segunda división, como es el caso de David Mella, también ahora mismo destacaba en Arenteiro de Diego Gómez, también en segunda división Dani Barcia, etcétera, etcétera, etcétera. Cuando te enfrentas a ellos, ¿notas que tienen cosas distintas o es muy parejo todo? A ver, cando te enfrentas a un filial e así ves cousas que salen un pouco do normal. De feito, Mella, que mencionas ti, o último partido que xogamos en Abegondo contra eles non sale titular. E os anota el gol e mete el último gol creo que foi un resultado de 1-1, se si non me confundo. 1-1, gol de Johnny para Udo e Mella para o Depor. Pero bueno, sí, ves que pues o que ves ahora na tele, que nun contra un, na explosividade, non encararte, pois xa dices tú, uf, moi difícil de parar, moi difícil de parar. Pero xa che digo, hai mogollón de casos, e hai mogollón de casos que os ves e dices, vai, é un pepino e ten que ir para arriba e se queda estancado. Tes que ter esa pizca de suerte, eu creo que sí. É moi complicado. Tes que ter as condicións, lógicamente, e despois estar no momento correcto, no sitio correcto. E que se chegue a oportunidade e que teñas esa suerte, porque hai moitos que teñen esas condicións e peleano por chegar e pues, non chegas porque as circunstancias por son as que son. Pero xa che digo que sí, que futbolistas unos cuantos. Acórdome de, joder, xogar na Malata, Joselu, Pablo Rey e tal, que xa eran como máis veteranos, non eran deses filiales de chavales que dices van a chegar, eses xa chegaran. Ya, e xogar contra eles dices tú, buah, que é unha locura. Sí. Y hablando de jóvenes talentos, como el caso de Mella y tal, tú compartes vestuario con uno de los que puede ser una insignia en el fútbol ourensano, como va a ser el caso de Merfín, que ahora ficha por Levante Juvenil. ¿Qué es lo que destacas de Merfín? ¿Qué cualidades tiene? Ten moi bo un contra un, moito regate, ten descaro, ten ganas de ser profesional, que é moi importante. Penso que pode facer cousas chulas no fútbol, xa che digo, no un contra un, a nivel calidad, a nivel duelos e demais, pois é un tío que ten unhas condicións e uns mimbres para chegar arriba. Bueno, y ahora apartando un poco de lo que son los jóvenes talentos y tal, quiero volver a retomar el tema de los derbis. Con Unión Deportiva Ourense, pues ha jugado muchos derbis. Estamos hablando del actual derbi, por así decirlo, con Unión Deportiva Arbadás, pero es que también has disputado derbis, como es el caso de Unión Deportiva Ourense, Ourense Club de Fútbol, que digamos que es el derbi por excelencia. No hace mucho disputasteis ese derbi en Copa Federación frente a Ourense Club de Fútbol. El resultado no fue el más adecuado, pero ¿cuál es la sensación de jugar un derbi? Ya no solo ese, sino en general. ¿Cómo es la sensación de jugar pues, ese derbi tan importante, no? A ver, a nivel personal tampouco é que sea... Sí que tes esa tal, pero tampouco eu non o vivía como, evidentemente, para fora, para vivilo como xogador, sí. Todo o que engloba eso, nunha ciudad como Ourense, ao nivel ao que estamos e demais, pois é bonito de poder estar no campo e estar defendendo uns colores tal. Despois o que é a rivalidade e así, eu tampouco a vivía como algo extremo, nin entendo así o deporte, nin nunca entendín, vaya. Entonces era como, evidentemente, vou defender os meus colores a muerte, son da Unión Deportiva Ourense, do Club Deportivo Ourense a muerte, pero bueno, despois tes 50.000 colegas no outro lado, que ao final é co que te vas a quedar no mundo do fútbol, da igual, creo que no nivel no que estés. Podes xogar en primeira división, que cando te retires vas a acordarte dos 5 ou 6 cos que mellor estuveches e van a ser os teus amigos. Más que nada impresiona por el ambiente que se genera. Sí, claro, ao final o ambiente espectacular, sabes? En plan, ver o Couto con moitísima xente, con moita xente no campo, ao final é É moi bonito e xogar eses partidos pois é moi bonito, vivir esa experiencia que che decía como un playoff ou así, independientemente do nivel, pois é unha pasada, sabes? Que te veñan ver 3.000, 4.000 personas a 20 tipos ali dándolle patadas a un balón, pois joder, sabes? E animándote e aplaudíndoche e tal, joder, sales, que, eso, estás na categoría na que estás, pero parece que estás en tres categorías máis. Y en Unión Deportiva Orense eres el jugador con más partidos, si no recuerdo mal, 128 partidos que. 198 me dixeron. 198. Pues hay que decirle a Bisoccer que actualice las estadísticas. Bueno, quiero decirte, el último partido que juegas, ¿sabías ya directamente que iba a ser el último o te comunican luego que no, que se iba a ser el último? ¿Lo sabías de antemano o no? No, que va. Eu salgo a Barreiro faltando 20 minutos, de feito teño aí un par de ocasións que casi entran e nada, e acabas a temporada e despois era falar co club e o que me comunicaron era eso, que non que querían buscar outras alternativas, que o iba a ter moi difícil para xogar e demais. Decidín esperar aí unhas semanas e despois volvíme a sentar con eles e xa dixeron que tiñan pois eso, pois outras alternativas, buscar outros camiños e tal, e eu, vale, pois sin problema. Sin problema, no, al fin y al cabo, pues Al final, el fútbol, fútbol. Fútbol. Y nada, decirte que o sea, abandonas, bueno, abandonas en cierto, a ver, no me sale la palabra, pero quiero decir, Sí, pasas esa etapa. Pasas la etapa y ¿qué es lo que te hace fichar por Unión Deportiva Barbadás? ¿Qué proyecto o cómo es esa decisión? ¿Cómo la tomas? A ver, con Barbadás foi bastante rápida e fácil. Sí que a nivel contacto co club tardamos un pelín en falar e nada, eu a idea que tiña na miña cabeza pois era intentar seguir xogando na categoría máis alta que pudera. Tamén ano pasado foi un ano complicado a nivel lesión, tuve aí un problema no tobillo que se agravou máis do que esperaba, dun esguince pasou a ser algo máis articular, máis raro, e limitoume bastante tamén a temporada, e tiña ganas eso, pois de seguir xogando ao nivel máis alto que pudera, exigíndome o máximo e demostrándome que, pois eso, que a parte da lesión, pois estar ben. Bueno, y Unión Deportiva Barbadás y Unión Deportiva Orense, como bien hemos dicho, juegan actualmente Tercera Federación. Unión Deportiva Orense, esperemos que el año que viene Segunda Federación. Y uno de los clubes en los que has estado ha sido el Club Deportivo Barco, que está en puestos de ascenso prácticamente para ascender, pues, a esa Tercera Federación. ¿Crees que os podréis enfrentar el año que viene frente a tu ex club, Club Deportivo Barco? Espero que sí. Eso sería boa señal para Barbadás, significando que conseguimos o objetivo e que o Barco tamén cumple o seu. Sería bonito. ¿Y cómo describes tu etapa por Club Deportivo Barco? Pua, espectacular. Non teño palabras malas tampouco. Foron 3 anos, evidentemente, por a envergadura ou a masa social que engloba a Unión Deportiva Ourense, Club Deportivo Ourense e demais, é totalmente diferente o contexto e tal, pero uf, no Barco foron tres temporadas espectaculares, espectaculares en todos os sentidos, en vestuario, en fútbol, en que che decía, amistades que generei que son moi fortes a día de hoxe e despois a xente ali era Increíble, ¿no? Increíble, especial, encantadora, todo o que che podían axudar, axudábanche, valoraban moito eso, pois que te desplazaras a xogar ao Barco, porque ao final sí que tiñas que coller o coche e demais, pero xa che digo, o trato ali foi exquisito, moi cercano, de equipo de vila, pero todo o que podían poñer da súa man para que ti estuveras ben e te sentiras o mellor posible, comigo, con todos, vaya, me refiero. Espectacular, non teño nada Nada que dicir, ¿no? Nada, nada, solo agradecer. Ali é que xa che digo, disfrutei muchísimo do fútbol. Bueno, y antes de Club Deportivo Barco, estuviste en otro club deportivo, Club Deportivo Ourense, que lastimosamente desapareció. Estuviste en esa última temporada. Más que nada preguntarte, ¿cómo vives esa última temporada tú? Buah, foi unha montaña rusa bastante importante personalmente, porque eu viña de xogar provincial, regional, Ficho no Ourense B, no filial, con chavales cos que compañeiros, amigos que xogara, pues, toda a infancia no pabellón e demais, e quixeron facer un Ourense B, creo que bastante potente de calidad, para intentar, estábamos en preferente, para intentar mirar máis hacia arriba e que pelexar por salvarse, ter un filial potente, e creo que fixemos aí unha remesa de chavales moi boa. De feito, acabamos a primeira volta terceiros, detrás dun Ribadumia superpotente e demais, e tamén foi un ano, pois eso, pois maravilloso. E a partir de, creo que octubre, noviembre, por tema un pouco de lesións e así, pois Luisito empezou a chamarnos a varios a adestrar con eles. Empezabas, pois eso, algún día esporádico e demais, e ao final entras en dinámica. En dinámica con eles e xa entrenábamos toda a semana con eles. E salvo mellor os venres e ibas convocado co filial e demais. Pero despois nada, xa entras na dinámica de primeiro equipo, tes a suerte de debutar, tes a suerte de creo que de facelo ben e asentarte aí un pouquiño con eles e disfrutar de experiencias que había, si lle das 4 meses para atrás, dices tú: "Increíble, que animalada". E como este pasando isto ahora, que hai 4 meses estaba noutro tipo de contexto futbolístico, dices: "Uf, locura". Claro, aí quería llegar. Debutas y debutas frente a un equipo que hace unas temporadas estuvo en segunda división, aunque no duró mucho, como es Unión Deportiva Logroñés. ¿Qué sensaciones tienes a debutar al final con el equipo que prácticamente en ese momento era el más importante de la ciudad, como es Club Deportivo Orense, con toda la historia que conllevaba, con el peso, digamos, de representar a la ciudad? ¿Y cómo lo vives ese debut? Cagao ao principio, porque igual non me esperaba eso, pues, salir de cara, además fun titular, porque veñamos de xogar en Copa, debutara en Copa antes de salir desde banquillo, o primeiro partido foi en Copa, o debut. Despois fomos xogar a País Vasco a semifinales de Copa Federación e aí sí que xogara titular. E despois o primeiro partido en Liga foi contra Logroñés no Couto, e creo que fora un domingo ás 7 de noite, un día inteiro que non me acordo como se chamaba, pero era un animal. Sales eso, a un contexto totalmente diferente, no equipo da tua cidade, que moitas veces, pois, eso, iba a ver na grada e decías: "Joder, uf, que estaría guapísimo poder xogar aí". E tes a suerte de xogar, de debutar, de facer bo partido e de disfrutalo muchísimo. De eso, pues sentirte profesional dentro da humildad que é a categoría que era a segunda B. Pero claro, é o que che digo, vir de toda unha vida nun contexto pois moi humilde, en categorías humildes e demais, e dar ese salto aí é como en plan: "Buf, que guai". Sí. Hablando de ese debut, en Club Deportivo Ourense jugaste con Borja Valle, un jugador que llegó a ser profesional, jugó en Primera División, jugó ahora, creo que actualmente, no, actualmente está jugando en la Ponferradina en Primera Federación, quería decir tercera categoría del fútbol profesional. ¿Cómo es como compañero y qué destacas de él en cuanto a juego? Fua, era un xogador moi completo. De feito, ano de Club Deportivo, bueno, como persona, personalmente, maravilloso. Vale. Para a xente que ves do filial e demais, pois é super importante, pois eso, chegas a un contexto, xente, encontraste xente moi boa, que falábamos de filiales que queren ser profesionales, como era o caso de Borja, xente ao mellor un pouco máis veterana que xa ven do fútbol profesional e demais, e tú chegas, dices: "Vale, onde me sento? Aquí nesta esquiniña, non molesto", sabes, hasta que me digan tal, e listo. E sí que todos os xogadores ourensáns que había nese momento, Josu, Noguerol, todos estes, Portela e demais, pois sempre te arroupan porque tamén o viviron no seu momento, pero despois estuvo super guai nese sentido, por exemplo, Borja, como que nos cuidaba, sabes, moito tamén, dentro de que era unha persona aínda noviña tamén. Sí, que era nos xa principios. Viña, sí, Sí que valoraba e tiña un moi bo trato con nós e era moi cercano e eso pois agradece, e ao final genera así un vínculo distinto e dices: "Joder, que guai, este é un tipo de personas neste contexto que para min o vía super alejado, eso facía uns meses". E moi ben, como persona, eso, pois espectacular. De feito, bueno, non teño moita relación, pero levase moi ben con Rubén Arce, son moi amigos e demais. Ao final é o que falábamos sempre da amistad. E despois a nivel futbolístico, pois era un tío super completo. Se veía. Sí, víase que Se era veía que futbolista. podía llegar, sí, víase ¿no? que era futbolista. Ao final, nun ano moi difícil, creo que solo lle faltou xogar de porteiro, pouco menos. Era extremo, con desborde, con sacrificio, con axudas. De repente, pois, había moitas lesións, o equipo demandaba que xogaras de lateral dereito, pois xogaba de lateral dereito, que xogaras de lateral izquierdo, xogabas de lateral izquierdo, xogaba de medio centro, tiñas que xogar, pois eso, vías que era futbolista e que todo o que se lle pedía era unha esponja a nivel, absorbía todo o que se lle pedía e despois cunhas condicións maravillosas e a verdade é que pues, ves desa xente que dices: "Pois que guai que pudera ser profesional e que pudera estar disfrutando do fútbol como disfrutou e como está disfrutando, vai". Claro, tú antes destacas, ahora dejamos aparte el caso de Borja Valle y compañeros, tú destacas antes que fichas por el filial del Club Deportivo Orense. Después, como tú bien dices, entras en la dinámica del equipo y al final acabas siendo, no digamos un fijo, digamos, pues un jugador de rotación, pero que es importante dentro del plantel de Luisito. ¿Cómo vives tú esa Copa Federación? Porque al final, en la final se jugaba dos partidos, se jugaba la ida en Guadalajara y después la vuelta en el Couto. El primer partido, si no recuerdo mal, y si las estadísticas en la página donde lo vi no apuntan mal, juegas de titular. Y el segundo partido lo juegas los últimos minutos. ¿Cómo vives tú esa sensación de jugar una final de Copa Federación? Pois como se fuera a final da Copa do Rei, basicamente. Dices tú: "Hostia, hasta a final estás xogando aquí un partido dunha competición nacional co equipo da túa cidade e sales a Guadalajara e o míster diche que eres titular". Xa che digo que todo moi burbuja. Tamén un pouco inconsciente porque claro, es super novo e ahora pénsalo e dices tú: "Buah", ahora moitas veces digo: "Hostia, ojalá tuvera a día de hoxe a inconsciencia que tiña nese momento", porque era en plan, vale, titular, tal, si sales cagao, tes moitos nervios ou tal, non sei que, pero sí que tiñas esa inconsciencia de xogar. Non le das esa Dalo todo, xogar, intentar facer o mellor posible, pero como que eu penso que non era consciente de que me penalizaba moitas veces, evidentemente, esa inconsciencia, que me corregía moitas veces Luisito moitas cousas, pero era eso, ir a full, ir a tal, e como que a parte táctica que o mellor che pedía e tal, como que a escoitabas, queríala facer, pero despois salíache ese ramalazo inconsciente e tal, que ahora digo: "Uf, ojalá o tuvera", aínda que montar algunha traca, porque ahora é como moito máis comedido, como que queres ver todo un pouco máis, que pasa aquí, que pasa ali, e tal, pero xa che digo que sales ali en Guadalajara e despois aquí, pois eso, sales os últimos minutos, facemos un partidazo, porque ali creo que quedáramos 2-1, si non me confundo. E aquí Remontáis la eliminatoria remontada, sí. 1-0 en casa. Meter a Javi Hernández dous goles, creo. Sí, creo que sí, creo que sí. E nada, pues imagínate, Couto A reventar. a reventar, todo o mundo animándote, un chavaliño de Ourense que sale, bueno, eso con Rubén Arce, con Iago Fernández, con tal, digo, eso para a xente, ahora visto desde o punto de vista aficionado, joder, ahora que ves que Borja por circunstancias de lesións ou polo que sea, pois hai chavales do juvenil que están entrando en convocatoria e demais, dices: "Joder, pois, pois que guai que xente ourensana pois que lle estén dando aí a oportunidade, como no seu día nos dieron a nós". Entonces, pois eso a nivel vínculo de cidade, pois está guai e represéntate. E xa che digo, pita ao final o árbitro e nada, eso, pois como si ganara a Champions. Nese sentido foi como si ganara eso. Y nada, remontáis la eliminatoria. Supongo que el Couto estalló cuando pitó el árbitro el final. Sí, a ver, foi unha alegría da leche. Entendo que para a xente un pouco máis veterana e que sí que formaba parte dese primeiro equipo e demais, Tamén foi un alivio a unha temporada caótica, porque ao final acabou como acabou todo. Sí. Entonces foi como eso, un chorro de esperanza dentro de un contexto diario moi Moi complicado. Pesimista, ¿no? Sí, moi complicado, moi difícil de gestionar. Tema de impagos, tema de xente de fora que estaba pasando mal a nivel familiar un pouco e todo eso. Pois olla, esa alegría pois creo que foi o doble e disfrutouse moito nese sentido por como era o contexto. Sempre o disfrutas, pero nese sentido unha alegría desas é para a persona dices: "Joder, espectacular". Y una anécdota de ese día, porque es un día importante para la ciudad y yo creo que siendo, digamos, uno de los protagonistas de ese título, alguna anécdota que se pueda contar, lógicamente. Uf, non se poden contar moitas. No se puede. Bueno, pues pasamos a las últimas tres preguntas. Decirte el mejor campo en el cual has jugado un partido. Mellor campo que xoguei partido foi contra o Racing de Santander no Sardinero, co Club Deportivo Ourense, salir titular e empatamos a unos, fixen penalti, parou no Pato. Pero bueno, creo que había, non sei, como 14.000, 15.000 personas, porque Racing estaba Sí, estaba también mal. Sí, estaba mal, pero creo que estaba si empataba ou ganaba, non sei se, non recordo se se metía en playoff ou se aseguraba ser primeiro, unha cousa así. Había muchísima xente, o sea, Sí, estaba 14.000 personas, estaba a reventar. Además, el Sardinero, un estadio mítico Sí, del fútbol español. Sí, entras e é un campo de primeira división. Increíble. A túa taquilla, teu tal, non sei que, tal. Un vestuario no. super amplio que viñas acostumbrado a cambiar tus 11 titulares e os suplentes cando estabas quentando cambiábanse e de repente entras nun sitio ese tal. Foi o mellor campo. Diferente. Sin ninguna Malata, duda, no? Sí, a ver, a Malata, San Lázaro, así Ah, San Lázaro, sí. Bueno, era Boquete ahora. Sí. De Galicia, pues eses. Son campos moi chulos, as instalacións, todo, sabes que son de outra categoría, de que foron equipos que no seu día estuveron nun fútbol Muy bueno, máis sí. alto, sí. Sí, totalmente. Una camiseta con la que hayas jugado o con la que viste jugar, ¿sabes? De que dijiste: "Joder, esta camiseta o te trae algún sentimiento o te gustó verla". No sé, es una pregunta un pouco É que no habituaria, pero son friki das camisetas. Claro, yo también, por eso más o menos te pregunto eso. Son friki das camisetas e suelo ter mínimo unha dúas de cada temporada. Entonces, non sei, con cal me podría quedar. Podríame quedar cunha blanca que ascendemos de preferente a terceira da Unión Deportiva Ourense, podríame quedar cunha vermella da Unión Deportiva Ourense, por suposto. Pois xa che digo, podríame quedar con unha de cada equipo dos que estiven. Le guardas ese Teño camiseta da Valenzá. Da Valenzá que era ese de Valenzá que xogábamos de verde. Digamos, uno de los, por así decirlo, filial de Barbadás. De Barbadás, sí. Básicamente, antiguamente. No sé si, creo que no sigue existiendo, ¿no? No. Aunque hay momentos en los que en categorías inferiores creo que tienen hecho algún equipo Teñen, así, pero ahora en Barbadás teñen algo que Athletic Valenzá. Athletic Valenzá, Sí, sí. sí, que está así un pouco vinculado e demais, pero sí, guardo camisetas de todos os anos. Totalmente. O sea, pensé que no iba a ser. ¿Y intercambiaste alguna vez alguna camiseta con algún? No. En tu etapa con Club Deportivo Orense no. Nada. Porque jugaste con jugadores que, bueno, en el caso del Racing, estaba en el banquillo ese día Juanpe, me parece, del Girona, que actualmente estaba. Bueno, Puf, non me acordo. Sí, da igual. Estaba. Pasa, non recordo os nombres, eran dos dianteros, claro, fijaba menos dianteiros que era o que me tocaba máis de cerca. E estaba un dianteiro que era unha bestia que, se non recordo mal, chamábase Mariano, e despois había un dianteiro que despois acabara xogando no Depor, xogaron no Osasuna, fastidiara a rodilla, non recordo o nombre. Lo busco luego y lo pongo seguramente Sí, no, que en decías, imágenes. Que decías: "Nah, esto é unha locura". E ficharon a no Depor, despois eu non sei se fichara en Osasuna, despois no Depor, sei que estuvera unha lesión bastante grave despois. Joder, é un nombre mítico, tío, pasa que ahora mismo por non caigo da burra. No te sale. Sí, non caigo da burra. Bueno, y un momento, de toda la carrera, todo lo que has jugado al fútbol, ¿con qué momento te quedarías? Y si no es uno, pues los que sean. Quédome con moitos, quédome evidentemente con ascensos, quédome eso, con un ascenso, o ascenso da Unión Deportiva Ourense en Atios, o ascenso contra o Pontevedra B en Meis, quédome co ascenso do Barco, pero máis que o ascenso, que esa celebración foi moi chula, porque fomos por o barco da calle principal e así a lo largo de toda a vila, entonces metéronnos ali nun camión e íbamos rollo Real Madrid pola Castellana, sabes? Pero estuvo moi guai, pero ese ano estuvo un recordo moi especial, foi o partido que ganamos en Abegondo 2-3, foi un partidazo, ese partido foi espectacular, e eso, Unión Deportiva Ourense, ascensos, descenso a preferente foi moi duro. Moi duro, pero buah, vivímoslo dunha maneira, creo que pa quitarse o sombreiro que a xente que o vivimos, de relativizar, de reforzarnos, foi algo que nos reforzou moito e seguimos varios despois na temporada de preferente, de descender de terceira e tal, e esa maneira de encarar o descenso co xarro de agua fría que é, porque ao final a Unión Deportiva Ourense o que tiña era que subir, non baixar. Non baixar. Creo que gardo un recordo moi positivo dese descenso, entre comillas. Recordo positivo dun descenso que é moi raro escoitalo, se sacaron conclusiones, se sacaron cousas moi positivas. Moi positivas, e creo que reforzou mogollón o equipo e o club. E, non sei, pero che dicir mil momentos máis, pero que me acorde ahora antes de tal, pues non sei. Pues no. Y nada, la última pregunta es si te ha gustado la entrevista. Sí, claro, por supuesto, joder. Y si has estado a gusto, sobre todo. Moi a gusto e moi agradecido, vaya, que ao final espero que fagas moitas máis e eso, que sea a primeira de moitas pa ti, que ao final é o que che gusta, é o que por o que queres ser tal, e entonces eu encantadísimo, vaya, que non son aquí un personaje sin más, bueno, así que aún tienes cosas que contar, por lo menos ya se vio. Sí, hombre, sí, a ver, al final, pero bueno, son moitas cousas, pero dentro de 5 anos igual volver a sentarnos, tú sendo un periodista da hostia, e volver a sentarme e contarte outras tantas. Ojalá, ojalá. Esperemos que sí, esperemos que sí. Sería o sea. Esperemos que sí. Pues nada, agradecerte que me hayas concedido la entrevista y que si estáis aquí, pues que menos que un like y suscribirse a YouTube, digo yo. Eso, suscribidevos. Exactamente. Pues bueno, muchas gracias, Corzo. Nada.